Tras as avalanchas dos primeiros días, o sábado foi un hecatombe, non se respetaba nada, aí todos apelotonados. A semana pasada foi de locos. O sábado foi algo descomunal. Por decirche un dato, pois o que solíamos vender en 2 sábados fixémolo nun solo. Esta é a imaxe que hoxe atopábamos na praza de abastos de Vilagarcía. Postos cheos de produto fresco, pero poucos clientes. Producto viniendo y fresquísimo igual, pero la gente no acude. Pois está bastante tranquilo, a verdade que está a cousa calmada, non hai moita clientela. Notouse moitísimo que non ven nadie á plaza. Xa hai días que na praza de abastos de Vilagarcía se tomaron medidas para previr os posibles contaxios por coronavirus. Máscaras, luvas de látex e gardar as distancias de seguridade son as normas que tamén se cumpren no mercado. Temos contacto con bastantes persoas ao largo do día, entón hai que protexerse. Porque non é só isto, depois temos familiares maiores na casa que tamén dependen de nós. Puxamos uns papeliños por aí repartimos, non, para guardar, como esos, para que garden as distancias, e nós, bueno, protegernos un pouco, cos guantes. Una distancia de 1,5 metros más o menos, guantes. Yo estuve con mascarilla hasta hace un rato, pero ahora ya me molestaba, porque claro, toda la mañana molesta. Y nada, pero tampouco hai a quen contagiar. E fronte á imaxe de estantes baleiros que se ven en moitos supermercados, os praceiros aseguran que os alimentos frescos non faltarán nos seus postos. Semana pasada eu creo que a xente tiña máis medo a pasar fame que a enfermedade en sí. Que a xente que ten ter moito almacenado porque, madre mía, levaban sin control, vamos, como si viñera o fin do mundo.